pueblo palestino, o próximo 15 de mayo, o Parlamento de Galicia reclama da comunidade internacional que exixa a Israel o siguiente: cumprimento das resolucións das Nacións Unidas, o respeto absoluto dos dereitos humanos de palestinas e palestinos. Silencio, por favor. O respeto, pero é un tema serio, o respeto absoluto dos dereitos colectivos do povo palestino, o recoñecemento do dereito ao retorno das persoas e comunidades ás terras e casas de que foron expulsadas. Manifestamos o noso máis firme compromiso cos dereitos inalienables da persoa, coa liberdade e co máis pleno respeto á dignidade humana. O Parlamento de Galicia non escatimará esforzos en contribuir desde Galicia a construir unha orde internacional xusta baixo o respaldo da legalidade internacional, un mundo no que a forza fique sempre sometida ao dereito. Santiago de Compostela, 11 de maio de 2015.